Reunido o xurado da segunda edición do Premio Fundación Caixa Galicia de Literatura Juvenil, convocado por Edicións Xerais de Galicia en Illa de San Simón, o día 9 de xuño de 2007, e constituído por Elena Caride Miana, José Carrero González, Erea Fabeiro Rey, Verónica Rego López, Óscar Sánchez López, e actuando como secretario con voces en voto Xosé Manuel Monpedrosa, en representación de Edicións Xerais de Galicia, acordou conceder o premio por maioría a obra presentada baixo o lema Capitán Alberto e co título Illa Soidade. Así mesmo, o xurado recomenda a publicación da obra finalista deste certame presentada baixo o lema Jonathan é un delfín. De seguido, Elena, José e Erea, membros do xurado, leránnos unhas breves palabras sobre a obra ganadora. Lucía veis a casa dos pais para aprender unha viaxe en tren que a levará a cidade onde vai cursar estudos de xornalismo. Durante o trayecto, rememora a súa relación con Soa. Despois do matrimonio desafortunado, Soa decide divorciarse e visitar París. Nesta cidade, enamórase do clochard e artista Jean Bernard, e tamén ela decide converterse en vagabunda. Viven felices ata que os ameaza Zacarías, un antigo coñecido de Bernard con quen tivera graves problemas, a causa dunha disputa por amor da poeta María Luisa Zaldívar. Para evitar que Zacarías lle quixese dar a Soa, Jean Bernard decide desaparecer de París. Soa busca infructuosamente a Jean Bernard durante un cuarto de século e acaba recalando na casa dos ministros, onde os pais de Lucía presentan un bar e onde hai unha estatua feita por Bernard que representa a figura de María Luisa Zaldívar. Pois entende de ter unha vaga de solidaridade con os indigentes que se producen no barrio, Lucía entrevista a todos os morantes da praza dos ministros. Daquela é cando coñece a historia de Soa. Unha noite aparecen queimados con gasolina varios vagabundos xunto co estatua de María Zaldívar, e corre o ruxe de que o culpable foi Zacarías. Soa pasa horas olhando a estatua, que Lucía observa en segredo, ignorante de que a vagabunda non só é consciente de todo, senón que a través do que escribe no seu diario de outono, conversa con ela. Illa Soidade é unha novela iniciática na que a personalidade da protagonista, Lucía, evoluciona gracias ao contacto con Soa, que nos descobre unha vida marcada pola presión da soidade, con reflexión sobre a autonomía persoal e o respeto polo diferente. A obra retrata a indixencia, apartándose de tópicos e concentrando en voz a persoas que teñen o seu propio espazo nunha sociedade que habitualmente en silencio. Cada unha delas é unha illa, chea de historias, nas que raras veces se buscan introducións. A obra presentada baixo o lema Capitán Alberto co título Illa Soidade pertence a María dos Ángeles Alfaya Bernardo. Boa tarde. A empezarnos, recibí das mans de Xerais o Premio Madrid de Literatura Infantil e sentime moi feliz e afortunada. 10 anos despois, hoxe, aquí na Illa de San Simón, recibo a man de Xerais e Caixa Galicia este famoso premio da literatura infantil. Escribín Illa Soidade a cachillos, que ya moito tempo, recopilando información sobre toda a prensa. Tiña ganas de escribir unha historia sobre papeadores, sobre dirigentes, sobre vagabundos, sobre xente diferente, sobre xente que está máis na sociedade. Pensei que a palabra illa, no seu sentido polisémico, podría ser utilizada para construir esos submundos marginais. E, bueno, non sei se conseguí, pero puse moita carne e mire paso na historia. Pero pedirle disculpas a todos os que participaron no certamen e quedaron fora. Porque
sei que puxeron moita carne tamén nos textos e sei o que é participar no concurso de la escola. E, por suposto, Villanola Boa, os gañadores,